querido irmán Alfonso López Fernández, facemos un pequeno recordo do seu bo estar neste mundo. Naceu en Vilamartín en 1938 e aquí tiña 2 anos. Os seus pais, Alfonso e Pepita, criouse nun ambiente de familia do seu povo. Aos 7 anos fixo a primeira comunión, tempo da escola con Don Santos Esteves e con Don José Maceda, bos maestros e bo alumno. E aquí máis mozo nos seus estudios e chegando a técnico de electricidade e ponse a traballar. A Mili, Zaragoza, hoxe na Expo da Auga da Galicia 2000 Ríos, que ali cumpriu o seu deber a patria, é dicir, fixo a Mili. Os días pasan e o amor madura, a boda chega. El e Asun, a súa muller, seus pais e sa sogra. Foi un día alegre e singular para os novios. Home e muller deixan un recordo cos familiares. Felicidade na cara. Un carricoche de neno. Ten a primeira filla, Ana Isabel. Asun, a súa muller, que a segunda filla, Susana. Hai diferentes anos. El facía de fotógrafo. A súa cara dá e reflexa a felicidade daquele intre. Día nefasto para a familia. Morreu o meu irmán o día 8 de julio de 1977. Seguímolo añorando por a súa bondade e a grande amor que tiña a súa familia. Os seus compañeiros de traballo e o seu amigo Mosquera deixou escrito que Alfonso levaba a Vilamartín dentro do seu corazón. A vida sigue, Ana e Susana compartindo delicias. As fillas en edade escolar. O tempo pasa e siguen crecendo. Casamento de Ana con Adolfo, fito cariñosamente para a familia. A primeira neta do meu irmão, que a súa tía Susana. Como pasa o tempo, Marta xa fai a primeira comunión. Os que con el compartimos afanes e o que eremos non o esqueceremos mentras vivamos. A súa irmá.